no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar que arrancaremos en Ribeira, onde os mariscadores acaban de volver ao traballo e tamén falaremos da inminente apertura da nova lonxa da localidade. Despois desplazarémonos ata Cambados, onde se vai construir un novo pantalán con capacidade para 75 embarcacións. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. A lonxa de Ribeira comezará a funcionar no prazo dun mes, así o comunicou o director de Portos na reunión do Consello Local de Pesca de Ribeira. Satisfacción entre o sector do mar ante a decisión da Consellería do Mar de acabar coa identificación individual de cada unha das nasas ao polvo. Unhas 50 embarcacións participaron na 17ª edición da Regata Frinsa, organizada polo Club Náutico de Ribeira. Escasas capturas e prezos moderados na volta ao traballo dos mariscadores de Ribeira despois dun mes de paro nas súas concesións. Os mariscadores de Ribeira retomaron a actividade na zona de Coroso, onde estiveran traballando ata o mes de abril, cando decidiron parar a actividade co fin de deixar descansar as concesións e recuperar os prezos. Eso é o que se pretende, a ver se sube un pouco a hora, suele haber máis festas no mes de junio, suele haber comunións, entón a ver se os restaurantes empezan a coller un pouco de marisco para así levantar un pouco o precio. Moito máis non esperamos, porque xa unha media normal para estes meses suele ser sobre 7 euros e algo, entonces moito máis non esperamos, pero bueno, tampouco vamos estar parados todo o tempo. Tan só un mes de paro non implica a rexeneración dos bancos, pero si favorece que algúns exemplares que estaban no límite medraran ata acadar a talla comercial. Aínda así non foi doado apañar os topes e a maioría dos profesionais esgotaron toda a xornada na procura da ameixa cunha media de 7 kilos de capturas. Fomos para a mesma zona onde estábamos traballando no mes de abril, e vamos collendo o que fomos deixando, máis ou menos estamos ca media que deixamos unha media sobre 7-8 kilos por mariscador, e máis ou menos a xente ainda moita xente sin vir para a terra, pero máis ou menos sobre 6-7 kilos de media salirá a cousa. No prazo dun mes desplazaránse ata o Banco da Meixida, onde abunda a ameixa de maior calidade. Sí, vamos estar en esta zona, vamos estar un mes máis. E despois iremos para a zona de Ameixida Castiñeiras, máis ou menos traballando polo límite así uns metros, uns 20-30 metros alrededor do límite do libre marisqueo, que sempre vamos todos os veráns a quitar unha pouca ameixa roja por aí que suele estar máis chea, entonces suele ter un pouco máis de precio para despois para estas fechas. Alí traballarán durante toda a campaña de verán ata a apertura do libre marisqueo en outubro. O director xeral de Portos de Galicia anunciou a inminente apertura da lonxa de Ribeira, que podería entrar en servicio a finais deste mes ou principios do que ven. Segundo explicou o director de Portos de Galicia, José Ignacio Villar, na reunión extraordinaria do Consello Local de Pesca, estáse a traballar nos últimos detalles para proceder á apertura da lonxa, traballos de informatización e dotación de auga salada, que se complementarán coa limpeza integral das instalacións que se levará a cabo a finais de mes, xusto antes da posta en marcha das instalacións. Pola súa banda, o representante da empresa concesionaria, Fernando Carreira, explicou que se incrementa a oferta de servizos, posto que se cubrirá todo o proceso dende a entrada do
barco no porto, incluindo o suministro de xeo ou limpeza de caixas, entre outros. Por esta razón, aplicarase unha taxa dun 3% como máximo, garantindo que o prezo sufragado polos armadores sexa igual ou menor do que pagan na actualidade. Informouse tamén do acordo acadado coa Confraría de Ribeira para incorporarse á xestión da nova rula a través desta UTE e tendeuse a man a todos os axentes e operadores do porto para un mellor desenvolvemento das novas instalacións. Ao tratarse dunha autorización temporal por 3 anos, hai servizos como a limpeza e a seguridade que serán prestados directamente por Portos de Galicia ata que se saque a concurso a concesión definitiva. Seguimos a falarlles de Portos de Galicia, que investirá 200.000 euros na construción dun novo pantalán no porto de Cambados. Acompañado polo delegado territorial da Xunta en Pontevedra, o patrón maior de Cambados e representantes do goberno local, o presidente de Portos de Galicia asistiu á presentación que un representante da empresa adxudicataria das obras realizou no lugar sobre a construción do novo pantalán. En principio, o traballo en obras era aproximadamente aquí, porque hai outro traballo previo que se fixo no taller, que é a fabricación dos pantaláns fines e demais, pero levará aproximadamente unhas 3-4 semanas como moito, se o tempo nos acompaña. Desde o momento de iniciar. Exactamente. No momento que se poida iniciar os traballos das fincas, pois se todo transcorre como debera, será iso, 3-4 semanas. O novo pantalán habilitará espazo para 75 prazas de amarre para esloras de 12, 8 e 6 metros. Ten unha preinstalación de luce de suministro de enerxía eléctrica e de auga. Terá unha pasarela de acceso, creo que son 20 metros, me parece, a longitude da pasarela de acceso, digamos, ao pantalán que vai ir perpendicular ao muelle, e despois, paralelo, despois vai un perpendicular para, co diseño que se fixo no seu día, dar cabida a esas. O presidente de Portos destacou tamén que esta actuación, orzamentada nuns 200.000 euros, é un importante paso para a ordenación das dársenas, así como para a mellora da seguridade nos peiraos. Por iso, destacou tanto esta como outras accións similares que a entidade autonómica está facendo noutros portos da zona. Os pantaláns tamén para a terceira lista na illa de Arousa, que é un investimento maior, porque é un número maior de embarcacións as que van a beneficiarse. Están precisamente estes días co hincado dos pilotes. Sabedes que se está iniciado o expediente de contratación dos pantaláns de cuarta lista na illa de Arousa tamén. Recientemente vimos de instalar un dique flotante de 80 metros lineais, tuvera o delegado tamén con nós en Portonovo, e tamén no propio Ría de Arousa estamos coas obras dos pantaláns de terceira lista en Cabo de Cruz, tamén para cerca de 2 centenares de embarcacións, e outro dique flotante de abrigo na dársena norte do porto de Santoxía de Ribeira. En total, Portos de Galicia está executando preto de 6,5 millóns de euros neste ámbito dentro das dársenas da Ría de Arousa. Satisfacción entre o sector do mar ante a decisión da Consellería de acabar coa obriga de identificar as nasas do polvo unha a unha. Os naseiros levaban tempo reclamando acabar coa obriga de etiquetar por separado cada nasa. Ata o de agora, cada un dos aparellos da cacea debía ir marcado cun número. Eran correlativos, polo que se perdían unha nasa, os profesionais víanse obrigados a identificar novamente todo o conxunto. Retirada dos chips a nivel individual de cada un das nasas, non os dos cabeceiros. Os do cabeceiros o sector si considera que deben de estar, pero polo incordio e o que supoñen que cada unha das nasas pode levar unha identificación, ese chip individual tan engorroso como é para o noso sector, porque se perdes unha nasa danche outro chip, pero non ten o número de serie non é o que tiña, entonces, que a xente é un grave incordio, se tes que rompeche unha cacea polo medio, de verdade é moi difícil traballar así. Esta é a principal novidade que establece o Plan de Xestión do Polvo, que estará en vigor unha vez remate a veda o próximo 3 de xullo. Outra das modificacións está nos topes. Serán de 30 kilos por tripulante ata un límite de 210 diarios, ata finalizar o mes de agosto, cando en anteriores campañas estas limitacións prolongábanse ata novembro. Non así este ano, no que xa a partir de setembro se incrementarán ata os 50 kilos por embarcación e tripulante, cun máximo de 350.
Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. O rei Felipe VI presidiu a parada naval celebrada na ría de Pontevedra para conmemorar o 300 aniversario da Real Compañía de Gardamarinas. O rei Felipe VI presidiu o pasado venres os actos de conmemoración do 300 aniversario da Real Compañía de Gardamarinas na Escola Naval de Marín. A cita comezou cunha parada militar na que o monarca recibiu as honras de ordenanza dos buques participantes. Un buque de la Armada, en este caso el Tornado, llevaba a bordo a su majestad el rey y demás altas autoridades. Entonces venía navegando hacia adentro, ¿no?, hacia el puerto de Marín a poca velocidad, y el resto de unidades de la Armada, que eran 8, han ido pasándole, iban, digamos, en línea de columna, y han ido una a una rebasándole, a la vez que se les rebasaba, pasando muy cerquita, unos 50 metros, ¿no?, entre buques, efectuaban el saludo a la voz. Polas augas da ría de Pontevedra pasaron buques como Juan Carlos I, a fragata Santa María, o buque de aprovisionamento de combate Patiño, o submarino Tramontana, ou o buque de acción marítima Tornado. Este último foi o que trasladou o monarca durante a revista, acompañado polo seu pai, o rei Juan Carlos, a ministra de Defensa María Dolores de Cospedal e polo almirante xefe do Estado Maior da Armada, almirante xeral Teodoro López. El saludo a la voz, no sé si, bueno, es muy gráfico, muy bonito, consiste en que la dotación, que está formada en cubierta, cuando está llegando a la altura del buque al que se le va a rendir honores, se da la orden y se distribuyen todos a lo largo de todo el barco, ¿no?, de toda la cubierta. Entonces es muy bonito, ¿no?, sobre todo ahora que vamos de uniforme de verano de blanco, pues ves a toda la dotación repartida de proa a popa, y cuando están los barcos tanto avante, ¿no?, a la misma altura, se ordena el saludo militar y se dan los vivas, que los da el puente, y contestan la dotación, gritan vivas potentes desde donde están. O acto continuou cara ao mediodía, desta volta en terra e no patio da Escola Naval de Marín. Felipe VI pasou revista ao batallón de cabaleiros alumnos e tras a salve mariñeira celebrouse a homenaxe aos caídos. O desfile do batallón de alumnos e un desfile aéreo da flotilla de aeronaves da Armada pecharon o multitudinario acto que deixou ver a numerosas autoridades na Escola Naval mariñense. O 23 de xullo celebrarase en Aguiño a Festa do Percebe. A confraría decidiu recuperar a degustación despois dun ano sen celebrarse. Haberá Festa do Percebe. Este ano a confraría de Aguiño recupera a exaltación do seu produto estrela despois de que o pasado ano non se celebrase por mor dos conflitos xurdidos coa confraría de Ribeira pola explotación da navalla no Banco do Carreiro. A xente estaba un poquinho molesta por a situación que había un pouco das autorizacións e o problema que había, entonces a xente pois non estaba con ánimos de facela e claro, non foi por un motivo particular de nadie nin de ninguna administración, simplemente foi porque as cousas non estaban como para festas. Este ano pois collemos con forza e hai unha comisión comigo que ten ganas de facer unha boa labor. Vamos a levar directamente nós, contratando unha empresa e bueno, vamos a intentar que sala como sempre ou incluso algo mellor. Será o 23 de xullo na esplanada portuaria e a pesar de que os propios mariscadores encargaránse de cocelo Percebe, contratarase a unha empresa para habilitar a zona de degustación nunha carpa e servir as mesas. Dado que este ano se celebra o 20 aniversario, está previsto o reparto duns pratos de barro conmemorativos. Vai a ser un pouquiño máis personalizado porque estamos nós un pouco máis con eso, pero vai a ser a nivel, tamén vamos a coller unha empresa contratada para que leve o que é a infraestructura e máis o que é o personal, se cabe tamén, e despois pois o que é o tema de gestión do Percebe vamos levar directamente nós, cando hasta agora estes últimos anos pois logo outra empresa, pero bueno, queremos levarnos directamente, e máis igual temos algo como a mellor un plato para o día para servir co Percebe de barro.
Outra das novidades é que por primeira vez sumarase a festa a Hostalería de Aguiño, nunha xornada na que a afluencia de turistas á parroquia multiplicase. Así tamén temos algunha novedade moi importante para nós que a nivel hostelero, a nivel dos bares de aquí, sobre todo os bares de aquí da nosa zona de Aguiño, pois participan tamén totalmente como colaboradores tamén na festa do percebe. É algo moi importante para nós a nivel pueblo, satisfácenos que estean con nós porque isto vainos a todos, non solamente aos percebeiros ou á cofradía en sí. Malia que a organización corre a cargo da confraría, contarán cunha achega económica do Concello. Temos unha promesa aí por parte do Concello, mas do señor alcalde, e despois de aí pois tamén vamos a dar o paso de seguramente facer a mención honorífica que facemos todos os anos desde hai 3 anos co tema do percebeiro de honra ou dos percebeiros de honra, e de aí pois daráselle mención a alguén que aínda tampouco se sabe, aínda desconoce se teremos lo que falar. Pechamos o noso informar desta semana con deporte, concretamente coa 17ª edición da Regata Frinsa, celebrada esta fin de semana en Ribeira, na que tomaron parte unhas 50 embarcacións. Despedímonos así ata a semana que ven. Cunhas condicións inmellorables para a práctica da vela, tanto de mar como de vento. Este pasado sábado desenvolveuse en augas da Ría de Arousa a 17ª edición da Regata Frinsa. Na proba tomaron parte unhas 50 embarcacións chegadas dende diferentes clubs de toda a xeografía galega. A regata disputouse sobre unha distancia de 8 millas e media de percorrido, dende a saída cara a unha boia de desmarque, illa de rúa por babor, boia do Ter tamén por babor, e chegada. En canto aos gañadores de cada categoría, nos máis grandes, na clase regata, a vitoria foi para o grupo Santorum e Martínez, de Javier Durán, do Club Náutico de Boiro. En cruceiro regata, o vencedor foi o Camping Ría de Arousa, de José Manuel Pombar, tamén do Club Náutico de Boiro. Na clase cruceiro, o triunfo foi para o Santiago Roma Rías Baixas, de Iñaki Carbajo, do Club Náutico de Beluso. E na clase Open, a vitoria foi para o Leonciño, de Domingo Fernández, do Club Náutico e Deportivo de Ribeira. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.